Sí. Son de Santiso, que é unha parroquia de Melide. Que estou casado con Marigaila e teño unha filla, Simona, Simoniña, se chamamos. Estamos aquí por Marigaila. Ela di que vou para a súa carreira e, bueno, igual é certo. A ver, eu agora mesmo tampouco tiña tanto que facer, non? Bueno, é que estou esperando aí que se solucione un problema legal. Fun concelleiro de festas. Como xa fora de comisión, se xa estuvera de comisión de festas, pois propuxéronme, vamos nas listas, veña, preséntate, tal. E presenteime, asinei uns papéis, non mirei o que asinaba, a boa fe, coñeces a xente, pensas que a coñeces e non a coñeces. Así, pero bueno, malo será que non saiamos, se non saímos, igual non imos solos.